Moi boas e benvidas a un novo vídeo de Toxío. Son Basilio, unha albahaca, e son o novo integrante de Toxío. E falovos desde Galicia, no medio de Europa. Hoxe comezamos coa nosa aventura aquí, nos Montes Tatra. Dentro vídeo! E como ben acaba de decir Basilio, estamos nos Montes Tatra. Os Montes Tatra é unha cadena montañosa que está na fronteira entre Polonia e Eslovaquia. E nada, agora pois imos facer unha ruta que previsiblemente levarános a un lago. Bueno, non temos un plan, a verdad, para que imos facer. Porque realmente o comezo desa ruta que era que queríamos facer tiña moitísimos parkings, era carísimo, moitísima xente, entonces como somos un pouquiño cutres e moi aforradores, Claro. viñamos ao comezo doutra e agora eventualmente imos querer xuntar con esa. Entón realmente imos facer bastantes kilómetros máis para chegar ao mesmo destino. Así que Pero veremos o que pasa. O parking si que eran como 20 slotis, uns 5 euros por todo o día, non é moito, pero bueno, non estamos como para, que é isto, pagar parking? Pois non, viñemos a esta ruta. Entrada diaria no parque para a entrada normal é de 7 slotis. 7 slotis e a entrada reducida para estudiantes e outro tipo de persoas, pois 3,50 slotis, así que un bo prezo, tanto para manter pois os baños que hai por aquí, pois o entorno natural e incluso financiar parte do tipo de rescate con un helicóptero por se te quedas aquí atrapado por calquer circunstancia. E sen máis rollos, imos seguir descubrir os Montes Tatra e ti ves con nós. Vou dicir unha cousa. Levamos moi poucos kilómetros e estou demasiado cansada para iso. Un par de kilómetros máis tarde xa sei por que estaba cansada, porque o camiño comezou donde estaban as casiñas, ou seja, foi todo subida, ás primeira hora. Sí, normal que este cansada. Xa viñamos avisados de que Zakopane era un destino bastante recurrente na xente aquí de Polonia, unha cantidad de xente que non é normal. Entón, claro, é algo que hai que ter en conta. Vimos de aí abaixo e imos cara arriba. Esta é a primeira vez que temos a visión máis directa da zona con neve. E nada, ainda nos queda un cacho. A ver que depara. Media hora para chegar ao refuxio e xa chegamos á neve. Imos a tocar aí diante. E aquí estamos no refuxio, que é é un dos primeiros como puntos de meta antes do lago e nada, estamos reventados. Mirad esta paisaxe, é impresionante. Vale a pena incluso coa xente. Incluso con toda esta xente. Nada, agora toca paradiña, un cacho e a ver se seguimos e como vai todo. Cuidado. Esta ruta está sendo máis difícil do que parecía. Chegamos ao lago. A verdade é que dende o refuxio ata aquí foron poucos kilómetros e non foi tanta subida como o anterior, pero o terreno foi moitísimo máis difícil. Non sabíamos se iba a haber neve ou non, pero había. É maravilloso. Ainda con toda a xente que hai, porque é verdade que hai unha burrada de xente. Eu nunca vin tanta xente tampouco na montaña. Pero dá igual, o sea, dá igual. Unha pasada. Hai patos, o lago ainda está xeado, o sea, imagínate a diferencia que hai abaixo, con moito calor, no medio da cidade, vindo de temperaturas de 20 e pico grados, e como ten que estar aquí para que ainda se manteña esta neve e o lago xeado a inicios de xuño, o sea, unha pasada. Pero sí, como ves aquí nesta foto, pues a xente ve o lago tamén desde rutas que van ata eses picos de arriba, o sea, unha Nesta pasada. nos aínda non estamos preparados para facer iso, No, porque... así que esta foi suficiente por hoxe, pero para a próxima. O sea que nada, imos con forza, a ver. Que tal? A ver se pasa. Si Dios quiere. Mira, mira mi mano.
Parece que fai un ano que estábamos baixando os cachos de neve e agora estamos casi na última costa abaixo e está este tipo de arcilla que, bueno, realmente é lama, realmente. Terra, un pouco enlamugada, que hai que ir tamén con cuidado, pero é isto, que a cambio de terrenos, Acabamos de chegar abaixo despois de moitos kilómetros. Que pasa? Claro, que deixamos o coche no inicio de outra ruta. Agora temos que facer 3 kilómetros para chegar ao coche, pois polo pobo. E ademais estábamos mirando agora no mapa que fixemos parte dunha ruta, outra completa, parte de outra ruta e a larga completa e volvemos. E agora outros 3 kilómetros, así que non quero saber os kilómetros que fixemos hoxe. No. E, despois de 23 kilómetros cheos de emocións, tocou cear ben, descansar as pernas e comezar a pensar no día seguinte coa aperta laranxada das derradeiras luces sobre a montaña. Bos días neste segundo día aquí ao pé dos Montes Tatra. Hoxe non tiñamos moi claro que íbamos facer, porque por un lado estamos reventados da camiñata de onte. Está chovendo un montón, nos camiños hai rocas, lama, etc. E aparte eso, pues, estamos moi cansados. Ni siquiera temos, bueno, no meu caso non teño ni siquiera un chubasqueiro, o sea que creo que a decisión vai ser ir ás termas. Así que este segundo día vai ser moito máis relaxado, parece a mí. 5 minutos máis tarde. Como estaríamos pasando esta bombaia, verdade? Porque se acaba de encender o flash. Paso. Adeus. Unha tormenta. Temos a extraña sensación de que todo o mundo tomou a mesma decisión que nós. O sea, a cantidad de xente que hai non é nin medio normal. Pois marchamos de aquí. Pois marchamos de aquí. Así tomamos as decisións. Hala, abús. Non estaba todo o mundo nas termas. Un testigo do coche, que é o dos neumáticos. Poderíamos non contar perfectamente nada desto, porque ao final son cousas que non estamos facendo, pero o que non se fai ou os problemas que se atopan ao largo da viaxe tamén é parte da experiencia. Toxedo no principio foi mostrar todo o bonito de viaxar, pero tamén outras cousas que non son tan bonitas, así que isto é un pouquiño iso. Sacopane, en xeral, todo o que ven sendo toda a zona dos Montes Tatra e máis en concreto o centro da cidade recordan un montón a Andorra e isto a rúa principal de Andorra la Vella. Ou sexa, moitos turistas, tendas moi boas de montaña pero tamén de calquera outra cousa e bastantes pijas, restaurantes bastante pijos e así. Quero entrar nalgúna desas tendas de caramelo tamén, porque a verdade é que nós temos a manía de pasar sin máis, pero a veces entrando nelas tamén aprendes moitas cousas do que é típico ou da que a xente compra ainda que non sexa típico e todo eso. Así que, anda que xa teño o meu souvenir e despois conto chique, porque é moi guai. Viñamos xantar a un vegano que é aquí nesta cidade e estamos probando dous platos típicos polacos que son guasanki e o que ten Sergio e estes son gyros. A versión oficial, que é realmente típica de Polonia, non é vegana, pero todo se pode veganizar. Así que, imos aló, bo proveito. Bueno, vou probar a ver como sabe. Acabamos de comer, estamos moi ben despois de facelo, pero teño que dicir que a comida polaca non é a miña favorita, especialmente polas especias que lle poñen, porque as especian demasiado e hai unha ou dúas que non me gustan nada e incluso suelen picar un pouquiño as cousas e non para mí, pero estuvo ben probalo. Vías estes tobogáns aquí como moi grandes e as montañas xusto atrás e cando imos subindo, mira onde quedan os tobogáns, en inmensidade da cordilleira. E aínda non tanto como se vai chegar a ver. É moi interesante porque o outro día Bea Suárez preguntounos nun vídeo que se éramos máis de turismo de cidade ou de natureza. Entón nos dicimos certamente que temos o corazón moi dividido, pero xa ves que no momento que imos a unha cidade, vila ou o que sexa, e hai este contexto así como
consumista, típicas zonas de McDonald's, tendas de souvenirs e cousas así. Uns segundos despois xa estamos facendo hikings pola montaña e ademais en vertical. Explícamo, que facemos aquí? Hai que camiñar, que hai que cansar as pernas se queres ir a algún sitio termal. Non sei, entrar. Veña. Ali arriba estábamos a punto de chegar a cima, pero que se nos acaba de meter en riba un tormentón. Estamos rodeados de piñeiros, temos aparatos electrónicos e, bueno, a xente está subindo, pero nos baixamos. non creo que imos baixar, E ademais isto é un... Que faz? Que fai? Pero a tormenta está... Está pegadinho. De feito, mira o teu compás, a ver como está, a ver que fai. Miro agora. Pero isto, se nos gustara máis estar no McDonald's ou de tendas, non estaríamos tal que así, agora mismo. Tampouco estaríamos pasando tan guai, a verdade? Porque se acaba de encender o flash. Paso. Adeus. A tormenta. Cambia. Como cambia a paisaxe en 10 minutos, Literalmente, acabamos de entrar no coche despois desta chuvieira, destes tronos, e sae o sol. O sea, pero bueno, mira como estamos nós. O sea, estamos deste pao. Sí, eu estou en pilotos. Sí, e eu así, e fora, nada. E aproveitando este cachiño no coche de descanso, que xa nos cambiamos, brilla o sol completamente, vouche falar do meu souvenir que comprei. Non mercamos en xeral o que é un souvenir como tal. Non compramos imáns, camisetas, cousas para casa que poñan o nome do sitio, nin nada polo estilo. Si a veces compramos cousas típicas dese sitio, que todas as persoas dese sitio terían na casa, ou outras cousas que nos fan falta, ou cousas que nos gustan moito. E isto é o caso do meu souvenir de Polonia deste ano. É unha brúxula do exército. Utilizaban o exército inglés, polaco, a saber, ao mellor siguen as utilizando. A verdade é que estivo Sergio falando co señor, porque o señor só falaba polaco. Sei o que eles me contaron. É algo moi original, de segunda man, que estou moi contenta. Así que este é o meu souvenir de Polonia. Dime que che parece a ti, se ti compras souvenirs, que estilo de souvenirs compras, que cousas te levas de outros países ou de outros lugares. Acabamos de chegar un SMS moi interesante, un pouco tarde, todo se xa dito, de que hai tormenta e que se estás na montaña que te retires ás áreas na que haxa un refuxio. Así que o que damos por entendido é que se envía a todos os teléfonos que están no radio das montañas. Despois da tormenta e dunha merenda decidimos vir ao aquapark de Zakopane. Experiencia que non che recomendamos para nada. Estuvo guai, estuvo ben, estuvo barata, pero está moi mal organizado, non é COVID friendly, ou si é moi COVID friendly realmente. As mascarillas non existen, distancia de seguridade non existe. Bueno, que estuvo guai, porque ten unhas piscinas fora quentes que se ven as montañas desde aí e non vas ver fotos porque non levamos cámara dentro, pero estuvo guai. A verdade é que non é o máis recomendable da vida, pero estuvo moi guai para cerrar o día de hoxe. E agora para casa, cear e démonos pola mañá facendo algunha ruta ou algo, seguro. Ata mañá. E bons días. Empezando ben o día. Sí, así empezamos. Que non, que broma, que non nos tocou a nós. Ainda que o coche casi non arranca pola mañá, Pero bueno, non nos tocou. Pero bueno, outros pobres diablos que non somos nós. Imos camiñar un pouco neste último día. A ver que trae. Os parkings gratuitos son os que deciden que ruta facemos hoxe, porque levamos un cacho dando voltas, pero os parkings son carísimos, ou seja, casi non hai lugares para aparcar, e donde podes aparcar valen entre 30 e 50 slotis. Sinceramente non estamos pola labor de deixarnos esa pasta por deixar o coche parado. Entón por iso aparcamos a 900 metros e viñamos camiñando pola carretera para facer esta ruta. Cos montes Tatra, eslovacos, detrás, despedímonos desta aventura, aquí, no alto da montaña. Nunha ruta que foi algo menos dura que a primeira, pero fantástica para esta despedida.
E foi un fin de semana que nos encantou, pasámoslo super, e, bueno, esperamos que ti tamén. Acórdate de que podes deixarnos nos comentarios un pouquiño pois que foi o que máis che gustou do vídeo ou as ganas que tes de vir visitar ti mesma aos Montes Tatra, que sabes que nos encantan os comentarios e sempre nos poñen moi felices. E tamén recorda que podes seguirnos en calquera das nosas redes sociais ou en todas. E vémonos no seguinte vídeo. É unha. Ten cadenas e aínda así, Suerte. Sí. Tranquilo.